O presidente da Xunta visitou no Porto do Son a un dos beneficiarios do bono Coidado no Fogar. Rueda destacou que Galicia chega aos 40.000 usuarios deste plan que definiu de referente na atención á dependencia. O titular do goberno galego, Alfonso Rueda, desplazouse esta mañá ata o Porto do Son para visitar no seu domicilio a un dos beneficiarios do bono Coidados no Fogar, medida pioneira posta en marcha pola Xunta. O presidente do Executivo Autonómico destacou que Galicia acadou os 40.000 usuarios deste plan, que coloca a comunidade como un referente en España na atención á dependencia. Estamos na casa de Ales, aquí no Porto do Son. Ales é o beneficiario número 40.000 do bono Coidado no Fogar, que permite a moitos dependentes e as súas familias atendelo na casa, coidalo no seu entorno natural e polo tanto, darlle a atención que o dependente demanda e a súa familia quere. Queremos chegar aos 50.000. En apenas 3 anos subiron máis de 20.000 os demandantes deste servicio. Somos referentes neste tipo de atención. Afirmou tamén que o bono Coidado no Fogar non é a única chega da Xunta neste ámbito, senón que hai máis prestacións que concede o goberno galego. Residencias, centros de día, casas do maior. Queremos seguir coidando a xente que necesita coidados da mellor maneira posible, como merecen, e como é a obriga dunha administración responsable. Por iso, este esforzo que se fai cos cartos de todos os galegos teñen que ter unha correspondencia co goberno central. Agora mesmo tiña que aportar o 50% das prestacións, non chega nin o 32%. Esperamos que eses compromisos anunciados, non é a primeira vez, só incumpliron esta vez esa verdade, e aporten o 50% que lle corresponde por lei ao Goberno Central para complementar as aportacións que está facendo a Xunta de Galicia. Rueda reafirmou o obxectivo de chegar aos 50.000 bonificados no bono Coidado no Fogar. Queremos seguir aumentando as plazas residenciais, queremos seguir, acabamos de facer hai pouco, aumentando as casas do maior. En definitiva, queremos seguir axudando os dependentes e as súas familias. O necesitan e a nos obriga, e agardamos que o Goberno Central, por unha vez, este a altura tamén. O presidente da Xunta recordou que Galicia é unha das comunidades autónomas líderes na ratio de atención, con máis de 97.000 persoas recibindo algún servizo ou prestación. Nesta visita estivo acompañado da conselleira de Política Social, Fabiola García, e do alcalde do Porto do Son, Luís Oujo.